Hola y bienvenidos a un nuevo episodio. Me paso por aquí antes de empezar con el episodio simplemente para avisaros de que este capítulo entero va a ser hablado todo en gallego. La invitada es galego-falante y su idioma de siempre es el gallego y yo soy gallega, con lo cual vamos a utilizar este idioma. Os aviso sobre todas esas personas que estáis escuchando el audio solo y que no entendáis el gallego. Por supuesto, tenéis el vídeo con subtítulos tanto en Spotify como en YouTube. Y dicho esto, espero que disfrutéis mucho del episodio. Ana, benvida ao podcast. Grazas. Contanos, quen eres, a que te dedicas, como empezaste nas redes? Pois, son Ana Blanco e, nas redes mira de novo. Comecei un pouco nas redes pola parte dos mobles, de que, mudeime a un piso que estaba baleiro, tiña como que, amoblalo, non quería nin gastar moitísimos cartos, nin de repente mercar, non sei, mobles incribles, no? Que costaran unha pasta, que tal, Entón, ao final, empecé a buscar en Wallapop, fíxeme un pouco adicta á aplicación de Wallapop, Vale. nada, fun como amueblando ata que enchín o meu piso, logo empecé a mandar como míticos mobles que me molaban mogollón os meus colegas chegou un momento no que dixeron Ana para porque xa non temos máis sitio, Non teño máis suficiente, casas. claro, suficiente. Entón aí como que pensei que estaría guai compartilo con outra xente que tamén igual que, non sei, que estaban buscando mobles e igual non atopaban ou o que fora. Empecé un pouco por aí, e logo, como eu son arquitecta e urbanista, realmente do que traballo máis na parte do urbanismo, pois decidín que podía ser tamén un lugar no que compartir esas cousas que a min me interesaban, no? Ou que me molaban. Comecei a compartilas pensando que sería un pouco, mítico de desafogo meu, pero que non tería moito, sabes, que non habería moita xente que lle interesara. Sí. E de repente descubrín que sí que hai moita xente interesada niso tamén. Entón, pois eu agora mesmo é como unha mezcla de moitas cousas, eu creo, a miña canle. Sí, a verdade é que sí. Sí que é verdade que empezaches máis co tema da decoración, que tamén, claro, é Wallapop o único sitio onde miras ou a nivel webs ou incluso tendas de segunda man físicas, que outras apps ou webs crees que son interesantes a hora de atopar algo que teña, que sexa bo, non calquer cousa? Pois, a ver, diría que en web eu miro tamén 1000 anuncios, Vale. porque é mítico sitio no que tamén a xente igual máis maior ou así, pois sube mobles Verdad. máis de madeira, non sei, tal. Sí. Ese tipo de mobles, por exemplo, creo que hai moitos aí. Dixeronme agora fai pouco que tamén en Vinted teñen ese rollo sí, de mobles, é claro, verdade. e eu aínda non o explorei, entón, non sei dicir, pero Sí. sei que hubo xente que comprou aí cousas chulas, Sí? o sea que sí. É que, claro, a nivel envío, daríame cousa o tema de a ver como chega. Máis pola empresa de envíos, Xa. máis que pola outra persoa, pero bueno. A min dixeron un par de personas que ven, que Sí? compraron a ser unha cousa un pouco, non enorme, non? Pero un pouco Sí. máis grande e que chegou ben, entón, que ben. sí. E logo en físico, por exemplo, míticos mercadillos de Portugal, que son unha Vale. pasada, que hai moitos destas que lle chaman de velleiras, Vale. e hainos como igual unha vez ao mes, hainos en diferentes sitios como a da fronteira e tal, Sí, que guai. entón é guai tamén pasarse por ali e ver cousas, porque incluso hai mobles que non é que sexan antigos, senón incluso cousas de deseño igual un pouco máis moderno, pero que, que non sei, que non lles dan a importancia Claro, que non saben. Sí, claro. Sí. Entón aí está guai para topar cousas. Ostras, Sí. que guai. Sí, é que eu creo, vexo os teus vídeos e, por exemplo, tiñas unha mesiña de noite que costaba como 900 euros, Sí. na miña vida diría que, sabes, porque se Xa. non sabes, se non estás sempre mirando tal, non diría, non sabería dicir cal é Xa. de deseño, cal é unha copia de Ikea así porque sabes que é de Ikea, pero quero che dicir que non é, para min, creo que, ou para a xente que non está tan posta, creo que non é tan fácil, sabes, saber. Xa, sí, pode ser. Eu como que ás veces atópome cousas que igual non recoñezo o deseño en sí mismo, pero sí que igual polos materiais ou así, digo, como que me chama a atención. Entón, a raíz de vela, como que empezo a buscar, digo, a ver se isto vale. será de algún tipo tal. Xusto esa mesa, xa a coñecía porque é unha arquitecta que me mola bastante, que se chama Eileen Gray. Que guai. Entón, esa sí que a coñecía, e en canto a Sí. bien foi como que flipei. E logo pasei moito tempo buscando a segunda, porque quería ter as dúas iguais. E pasei como de tempo como buscando, e atopeina, sí. Duns chicos, ademais, que a vendían porque pasáballe un pouco a miña, que tiñan unha de cada tipo, Vale. e querían como igualalas, e xusto esa era a que menos lle molaba. Entón vendían esa e quedaban coa outra, e dixen, joder, pois eu ao revés, eu quero quitar a outra que teño e coller esta igual, e dixeronme, pois xenial, entón, como xa ten a parella, tal, xenial, sí. E canto che custou? Esa me custara como 30 pavos ou 40 pavos.
Sí, sí, que claro, nunca Guau. sabes si son de imitación ou se Bueno, son as claro, reais, sí, claro, sí. non sabes, Sí. pero, bueno, incluso as de imitación son moitísimo máis Claro, caras, o se sea, están, claro, ese tema, se están feitas con papel de embalar, pues claro. evidentemente van a ser baratas, pero incluso, aínda que sexan de imitación, o tema que o material que sexa de boa calidade, Sí, sí, xa sí que está. son, sí que son, sí que son. Claro, pois, noraboa para ver, porque, Tiven sorte joder. aí, sí. Sí, bueno, é moito mirar tamén, porque ao final para atopar, claro, o sea, que dirías que o máis importante ou como a chave para atopar esas pezas que son máis xoias que igual, sabes, eu me meto en Wallapop, primeira vez que me meto en Wallapop, 20 onde sexa, que teño que buscar ou que filtros teño que utilizar Ujú. para atopar algo que sexa que estea ben en que non sexa calquer porquería. Pois mira, o sea, eso preguntamos moito, verdad? E diría que non hai unha cousa como, Vale. non hai un mítico, Sí. unha chave, no, de tal, pero bueno, eu o que fago é, primeiro que todo, poñer o filtro de xeográfico, digamos, porque si pos o punto como en Lalín, que é o Centro Xeográfico de Sí. Galicia, e marcas os 200 kilómetros, é o tamaño inteiro de Galicia, entón eu busco como nese radio, Vale. porque, bueno, máis lonxe de aí non vou a Vale. desplazarme por cousas, no? Claro. E logo, bueno, buscar os materiais concretos, diría, porque se buscas, por exemplo, se te apetece, non sei, unha lámpara de deseño e tal, e buscas o modelo concreto de lámpara, ou non atopas nada, ou o que atopas xa é un prezo, bueno, Ya. alto, no? Xente que xa sabe. Claro. Entón, eu buscaría máis ben por material, pois se buscas aceiro cromado, no? Ou certas cousas en concreto, ou madeiras de X tipo, creo que aí podes atopar máis, e tampouco me cerraría a que foran exactamente o que buscas, é dicir, Xa. pensar máis no ambiente que queres que che dea ou do estilo que queres que sexan, e non tanto que sexa exactamente o modelo que buscas, porque iso é moito máis complicado, e ao final creo que non é tan importante, o sea, ter Xa. realmente a peza que tal, bueno, a ver, está ben, pero eu creo que é máis chulo pois atopar cousas que igual son máis singulares Claro. e que che aportan eso que queres que che aporten, no? Entón, Xa. diría Sí, que iso. totalmente. Por exemplo, igual tamén non sei como vai o tema da IA coas búsquedas, porque, por exemplo, Manoli de Lalín, por exemplo, non sabe que ten unha silla de estilo, invéntome, o Bauhaus ou como Sí. sexa, pero igual Wallapop sí o sabe. Entón, ao buscar quizáis pola imaxe propiamente. Agora un pouco, sí, porque agora creo que Wallapop fai isto das descripcións que che fan Sí. como automáticas, Sí, no? Que che fan, automáticas. claro, non sei se chega a afinar tanto como co estilo exacto ou co modelo, pero bueno, pode ser que sí, igual podes buscar por estilo e que che Sí. aparezan certas cousas. Inda así tamén os prezos nunca van a ser tan altos porque eu creo que a xente sabe ou debería saber que ao final en Wallapop si ten que ir alguén a buscalo e tal, o público que ten é moito máis pequeno, Sí. non é como se vendes nunha páxina de repente Xa. que vende a todo mundo, que pode de repente pois Sí. mandar tal. Ao final o ámbito xeográfico que temos, a xente que hai interesada nun mesmo tipo de moble non é tanta. Entón eu diría que os prezos sempre van a ser un pouco máis baixos, inda que sexa un modelo concreto ou que sepan o modelo que teñen, diría. Sí, ao final tamén é segunda man que nos móviles están perfectos, bueno, igual que na roupa, son pezas de boa calidade, igualmente tampouco varía tantísimo, depende do estado, evidentemente, do precio orixinal ao precio, xa non digo si é algo limitado, entón, Xa, no mercado segunda man posiblemente sexa máis caro que claro. no orixinal, pero bueno. Xa. A hora de decorar as casas, eu creo que agora sabemos que todas as casas de xente que coñezo ou en xeral son como moi sota caballo rei. Em, crees que estamos ante un estilo moi uniformado en tema casas? Como crees que podemos ir hacia que cada un, sabes, que cada un entenda o seu estilo, porque entendo que unha persoa que non teña moita idea de decoración, pois evidentemente vai ao seguro, pois mira, a casa de todo o mundo, coa estantería de Ikea de non sei que, Sí. tal. De que forma podemos saber un pouco que estilo nos gusta? Hai algunha forma de saber? O Pinterest Sí. ou alguna cousa, non sei. Sí, a ver, eu diría que está guai de primeiras como recoñecer o estilo que che gusta. Igual hai, a ver, hai xente, eu compartín algún vídeo como explicando os diferentes estilos como en normas xerais, digamos. Pero bueno, que hai moita xente que comparte en Instagram eso, tipos de estilos de deseño. E aí podes ver un pouco que estilo che apetece máis ou menos. Pero eu diría que o interesante tamén como para atopar a túa personalidade niso
é tamén mezclar un pouco, o sea, creo que Xa. non fai falta tampouco ser super estricto pois se che Total. mola o baujo, todo ten que Sí. ser negro e Sí, cromado, sí, de sí, repente non tal. Pois igual se metes algo de color tampouco pasa nada, ou a xente que moitas veces me pregunta como, pois crees que isto combina con isto ou isto con tal? Moitas veces eu digo, a ver, eu creo que se a ti che gusta ese moble, nunca vas a pensar que de repente está como fora de lugar, sabes? Eu Claro. creo que non, que realmente inda que mezcles cousas, Mm. a cousa é que si todas elas as escolliches porque che gustan, Mm. vas a topar o teu estilo aí Sí. e vas a topar a gusto nese lugar. Eu creo, o sea, a min polo menos é o que me pasa, na miña casa non diría que é un estilo concreto, ao final Sí. é unha mezcla de moitas cousas, bueno, a min encántame, o sea. Sí, sí, a min pásame o mesmo, cando teño que amoblar unha casa, mezcla de todo, porque ao final miña nai me dá non sei que, ao final é imposible, a ver, a non ser que, bueno, hai moita xente que di, non quero nada, vou aí que Claro, sí, sí. pero bueno, sí, creo que o divertido é atopar cousas, sobre todo pois eso, de segunda man, cousas que te podes atopar na rúa, que a veces tes sorte, a ver, tes que ter sorte, pero a veces atopas cosas na rúa que dis ti, pois mira, 0 euros. Sí, sí, sí. E está ben, sabes? Totalmente. De feito, non sei se coñeces que hai unhas contas que se chaman Stuping, STOOP, que En Telegram hai unha de sí, Coruña, sí. pois hai tamén en Instagram e hai Sí. como en Galicia creo que hai de todas as cidades, porque hai de Sí. Lugo, de Vigo, de tal. Sí. Está guai porque Elixo iso. de luxo tamén en Sí. Facebook. Non coñecía, esa non a Pois coñezo. esa, non sei se eso probablemente eso de Coruña, pero seguro que hai algunha cousa así tamén. É que eso é moi guai, porque ao Sí. final eles suben a foto como de Sí. cousas que atoparon Sí. e a xente pode achegarse por ali e collelas, sí, sí. É moi guai, Esa é unha ademais, maravilla. como de comunidade. Eu tamén algunha vez, agora xa non teño Facebook no móvil, pero algunha vez tamén era como atopaba cousas, isto está na dirección tal. Sí, sí, sí. E é super guai, a verdade. E ademais que dache pena, porque é como, pois mira, eu non vou utilizar isto, por exemplo, pero jolín, que alguén poda vir antes de que o leven a tiralo, Claro. que acabe nun vertedoiro. Sí, É é que a mí moitísimo me dá mellor. moitísima pena, a verdad, cando Sí. pasa iso. Sí. Incluso eso, mobles antigos de xente maior, igual desto, ¿no? Que pois os meus abuelos morreron tal, voume mudar aí e non Sí. quero ter todo, que tamén o entendo, en plan, non queres Sí. ter de repente todos os mobles de madeira oscura, que tal, igual non che apetece, o entendo, Sí. pero tamén é unha pena pensar que todo iso vai ir á basura cando é madeira boa, que tal. Sí. Eu tampouco son como mega de dicir, no, hai que conservalos tal, pero sí Sí. que igual hai alguén que lle Sí. apetece ter eso ou unha parte diso e Claro, tal, e polo sí. menos que outra persona poida aproveitalo, pois é Sí. ideal, sí. Ou intentar darlle como unha segunda vida, non sei, lixando. Cambiando algunha cousa, Porque a verdade é que os mobles de antigos son como moi pesados, como un color moi oscuro, moito moble para tan escuro, Sí, que era tal cual. como non sei por qué nesa xeración como que non valoraban a luz, non No. sei, non entendo. No, verdad Todo que no. super oscuro, Sí. tal, a ver, supoño que era moda tamén, claro. Pero incluso ahora que dis eso, como que penso que a miña abuela era mítica que tiña tamén as persianas baixadas, como Sí, tal, claro. como que chegaba á súa casa e era de repente penumbra, o sea. Sí, en verán sobre todo, claro, sí. Sí. Que xa non entendo. E agora, bueno, xusto ao contrario tamén, porque cada vez os pisos que podemos ternos xa son como moi pequenos, Sí. o sea, aínda por riba, lles quitas luz, lles quitas espacio, ou seja, ao final quedanche Sí, para parece que vivir vives nun zulo de habitable. repente, Sí, sí. exactamente, sí. Vale, falamos do tema de estilo, pero claro, na decoración, no mundo dos mobles e tal, pasa un pouco, igual non tanto como na moda, pero é verdad que falamos desto de o fast deco ou a produción e consumo moi rápido de decoración e mobles, sobre todo pues, como pasou na moda, ¿no? Ao final ven unha grande empresa que che permite atopar cousas baratas, que bueno, no caso de Ikea hai cousas baratas e cousas que non Claro, son baratas sí. para nada, Sí. que ben poderíamos tirar unha mueblería local. Pero, claro, o tema é como consumimos agora o sea, mobles de decoración, porque claro, antes ti comprabas unha cousa que era boa para que che durase toda a vida e a vida dos demais. Claro. Entón, crees que o consumo agora cambiou de tal maneira que a xente como que se pode permitir aburrirse de un moble e o bota e xa está? A ver, un pouco, eu creo que sí, de feito en Instagram hai como que molesta un pouco cando vexo bueno, a ver, que non é todo o mundo, ¿no? Pero que hai certos influencers que de repente como que están mudando a súa casa todo o rato, desto de
acompáñame a transformar esta habitación e de repente aos cabo de 2 anos, pois acompáñame a transformala outra vez, é como, joder, non pode ser que te aburriras diso en 2 anos, eso quere dicir que cando elixiches un pouco en función de iso, non, da moda dese Das momento. tendencias, claro. Claro, eu creo que eu daríalle como tempo a pensar as cousas, o sea, non fai falta, para unha casa non fai falta amoblalo todo de golpe. Xa. E ter todo de repente increíble de golpe, o sea, pode ser pouco a pouco. Eu creo que hai unha parte interesante de ir atopando o teu estilo a través de ir mercando. Ás veces podes equivocarte, verdad? E pode ser Sí. que merques algo que de repente pois co tempo non che gusta. Digo que non é cómodo. Claro, pero eu diría que é máis complicado se lle das tempo e se pensas as cousas antes de mercalas. E bueno, a ver, IKEA, por exemplo, a mí parece que ten unha parte guai de que chegou un pouco o deseño a xente que non podía permitir certas cousas. Entón creo que ben usada está guai, porque dis, joder, hai xente que pode mercar mobles que teñen unha parte de diseño chula, porque ademais IKEA invirte en deseño. Este de IKEA, de Wallapop, pero as dúas de IKEA. Claro, e hai moito de Wallapop en IKEA agora, o sea, de IKEA Sí, Wallapop, moitísimo. como que de repente hai deseños que cando se crearon, pois igual fai 20 ou 30 anos, se crearon pois cunha parte de deseño importante e que agora empezan a valorarse, non? Desa parte de IKEA que tiña esa parte de diseño como importante. Entón eu creo que hai unha parte de IKEA que está guai, pero é verdad que hai unha parte tamén de que deberíamos pensar o mismo, en plan, se me vou a comprar un moble de IKEA, asegurarme de que me gusta, o sea, pensalo ben e invertir nese moble, mercalo pois pensando en que quero que me dure moito tempo, non en de repente levase pois esta moda e vou a mercar isto, e pasado mañá podo comprarme outra cousa. Non tan así, sí. Sí, é que é verdade que eu non, claro, non me salen creadores de contido dese tipo de... Pero bueno, sempre hai algunha persoa ou influencers de lifestyle e tal que cambian todo o mobiliario, no, pero toda a decoración en función da tempada. Pois é verán, pois vou cambiar todo, ou sexa, entendo que haberá xente que poda cambiar algunha cousa, pois as mantas de inverno, pois evidentemente tal, pero, ostras, tes que cambiar absolutamente todo. É como, creo que estamos un pouco indo hacia, estou creando un set e vivo nun set. Porque se ti non vives nun set, a túa casa, evidentemente, pois muda, pois eso, da tempada de calor á tempada de inverno por materiais e por outras cousas, pero evidentemente non tes que cambiar todo, non é que agora vou poñer todas as velas de calabaza porque é outono. O sexa, ben, ok, mercas unha, pero é todo o cambio total desa habitación, como ti dis. E todos os anos comprar cousas novas, de repente, porque xa non che vale a cabaza do ano pasado, ten que ser como outra distinta, porque tal, sí. Eu creo que iso pasa moito. E a min pasaba, por exemplo, ao principio, que estaba máis enfocada nos mobles, que a xente me dicía como, fai vídeos da túa casa ensinando e tal. E eu ensinaba algunhas cousas, pero dicía, é que non teño tanto contido para ensinar todo o rato o mismo, porque eu non estou mudando a estantería, de repente non cambio a decoración da estantería cada semana ou cada 3 meses, siquera, que non, o sea, leva sendo o mismo dende que vivo aí, e vou añadindo algunhas cousas pouco a pouco, pero non podo crear contido de repente todo o rato cambiando porque que non cambio, non teño como esas ganas tampouco de mudalo todo o rato. É que, a ver, leva tempo incluso sacar todas as cousas dunha estantería e volveras a por, é que leva un monte de tempo. Se non o fas por... Entendo que habrá moitísima xente que o faga por contido, como fan no tema da moda tamén. Pero ao final, para min, que sempre o digo, é un tipo de contido que é un contido de consumo, máis que de decoración. Porque ao final, unha persoa que fala de decoración tamén, evidentemente pode ensinar a súa casa, pero, jolín, hai un montón de inspiración en Pinterest, por exemplo, ou como fas ti, eu vexo isto en Wallapop, non quere decir que o vaya a comprar. Pero eu ensínocho, explícote o estilo, o diseño, tal. Entón, é como que se pode crear contido sen ter que consumir, non é necesario. Xa, a verdade que sí. Pero, bueno, e tamén, claro, bueno, na mesma liña deste tema de cambiar todo o rato están as tendencias, porque entendo que tamén haberá como estas microtendencias, como tamén hai na moda, de agora levas este estilo, mañana levase outro. E a xente como que está cambiando de estilo solo por tendencias de TikTok. Sí, iso pasa mogollón. E a min pasoume, por exemplo, que subín un vídeo explicando tendencias como de actuais, pero que estaban vinculadas con cousas do pasado tamén, porque ás veces eu creo que o sea, quero dicir, eu creo que nas tendencias pode haber cousas que de repente se che activen que digas, mira, pois isto gústame, non? Concretamente, vale, está guai.
pero podes aplicar esas tendencias dunha maneira que sexa controlada e que che Claro. permita mantelas no tempo. Sí. Por exemplo, pasoume eso nun vídeo que subí deste tipo, que comentaba os baños, que, bueno, como as cores que se levaban este ano e tal, que se leva como moito os marróns oscuros e os azuis así como de... Anos 60. Sí, de azul bebé e tal, esta Sí. mezcla. Eu dicía, joder, pois isto en Wallapop podes atopar, por exemplo, baños que a min encantan de sempre, de baños coloridos, como os Sí. míticos que se facían antes de Sí. o lavabo, tal, pois é dun color, non sei, amarelo, laranxa, Sí, azul, sí, hai sí. moitos. E dicía, joder, pois podes atopar esta tendencia que é moi guai en Wallapop. E alguén que me comentaba, pois, como podes pensar en meter unha tendencia nalgo que non se vai a mover nunca, que é un baño. E eu pensaba, joder, é certo, pero ao mesmo tempo digo, é que eses baños levan postos en moitas casas igual 20 ou 30 anos, sabes? O sea, igual é unha Claro. tendencia que tens que pensar que che gusta e que a vas a manter no tempo, non é algo Claro. que digas, pasado mañá vou no cambiar, senón, pois agora que isto Exacto. se leva e que vexo que me gusta, vou no buscar en Wallapop, vou Sí. comprar algo, vou modificar algunha parte da miña casa, pero Exacto. pensando en mantelo, o sea, non podes pensar Claro. tampouco en que eso é unha tendencia, entón teño que cambiala ao ano seguinte, non, o sea, igual pode quedarse, o sea, non pasa Exacto. nada. Sí, sí, sí. E tamén as tendencias que son non son antitendencias, porque ao final é verdade que para min a parte positiva das tendencias é que che achégante algunhas cousas que xa que te pon gustar ou que xa tiñas e non sabías, no caso da moda, pois non sabías como combinar e agora sí o sabes porque tes un montón de inspiración. Eso, no caso dos mobles, pois non tiñas nin idea que a ti che gustaba o bidé, sempre bidé. Claro. Tin bidé ou non tin bidé? Depende, en ¿No? verano te envidé, en inverno non. Como bueno, vale, Sí. pero os pés en verano, por Claro, ejemplo. efectivamente, sí, sí, para iso Vale. sí. Bueno, Para iso sí. estou obsesionada co tema do bidé. Vale, pois eso, que igual ti non sabías que te gustaban os mobles de baño dunha cor ou un tipo de baño porque todos son blancos e tal. Claro. De repente dis, pois eu non só porque sea xa tendencia, pero non sabía que Claro. había outras opcións. Entón, está guai tamén que as tendencias te presenten cousas que ti podes ver, podes atopar de segunda man. Non sei se hai pouco non había como unha tendencia como de estilo aboa ou algo así, que volvían os tapetes estos que sí, tiñan sí, todas sí, as sí, sí. aboas blancos. Sí, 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 é verdade, é Agora verdade. gústanme. Sí. A min hai unha parte aí que me gusta tamén, sí, Sí. sí. É que a miña Como avoa era puntiños. costureira, entón Ai, que guai. teño varias desas cousas e gústame Sí. bastante, sí. Claro. Eu creo que está guai porque iso, joder, era algo que recordamos da casa da nosa avoa, Sí. todas tiñan en plan a mítica mesa Pero moitas. mesa camilla, non? Que lle Sí, sí. chamaban Sí. co tapete ese, sí, está Sí. guai que volva eso, a verdad. Sí, é verdade que tamén hai que ter gusto, para todo hai que ter gusto, que a ver, a miña avoa é verdade que tiña que sen ton ni son, poñía sen ton ni son Sí, un sí. pouco, entón era como o tema dos tapetes tamén, porque moitas veces están feitos a man, e son brancos, e están lindos. O que eu non podo é sabes, as mesas camillas Sí. que tiñan a tela esta, Sí. como satinada ás Sí, veces. sí. Cosa máis Enriba o fea, Dios tapete. mío. Sí, que cosa máis fea. Enriba un cristal moitas veces. Tamén. Sí. Eso sigo sin entendelo. Xa. Estou segura que hai alguén que o pon na súa casa con gusto e queda estupendo. Xa. Pero no caso da miña avoa, ves, non era o caso. Xa. Tamén cando miramos agora cara atrás é como que dis, moito, a veces recargábase moito, e xunto con eses mobles antigos que falábamos antes, moi oscuros, tal, de repente todo Sí. super recargado, sí. Bueno, a miña avoa tiñan un raposo real disecado. Moi típico. Que claro, cando viñan os meus amigos a casa da miña avoa, Te flipaban. se quedaban como... Sí. Diría que era moi típico iso, sí. Sí, claro, eu o vin desde que era pequena, eu son super animalista, tal, pero claro, ves algo dende que eres pequena e dis, pois o raposo. Xa. Agora creo que o vexo noutra casa é algo correndo. Xa. Sí, que tarados! Claro. Pero sí, parecía, claro, ao final cando ves as cousas moitas veces, normalizan, dende pequena se normalizan. Sí. Vale, estamos falando de decoración, pero houve outra cousa que vin no teu perfil, un vídeo que falabas do tema dos lugares de espera no rural. E que efectivamente nas cidades, po tema de ir correndo a todas partes, que a vida va moito máis rápido, non temos eses lugares de espera. Entón, para quen non haxa visto, para que non vera ese vídeo, contanos un pouco que son os lugares de espera
en que afecta ás persoas que viven nas cidades o tema de que non teñamos ese tipo de lugares? Pois mira, os lugares de espera, como relacionados co rural, son estas zonas, pois os lavadoiros, por exemplo, pero as paradas de bus, bueno, estes lugares nos que a xente quedaba moitas veces e esperaba, porque antes tampouco había móviles para dicir, pois quedamos a tal hora en punto, ou a tal, ou baixo a hora, ou non sei que. Ao final quedabas, baixabas, esperabas, non pasaba nada. E entón, eu creo que isto hai unha parte no rural que ainda se mantén, porque sigue habendo, pois, a xente, os nenos moitas veces tamén, pois están acostumados a quedar nun sitio e van, esperan, e cando chegan os colegas, pois xa se xuntan todos. Eu creo que iso dá unha parte de calma, pero tamén como que dá lugar un pouco a reflexións que a cidade moitas veces non permite. Porque como que pasas dunha cousa a outra tan rápido que non te permites como parar a pensar. Bueno, nas cidades eu creo que únicamente quedan as paradas de bus, que nin sequera, porque prácticamente, claro, entre que estás co móvil, entre que sabes que chega o bus en 2 minutos, chegas a correr xa para pillalo, porque non tal. E que están abarrotadas moitas veces. Sí, e que ao final tampouco, que esperar como que na cidade non che apetece nunca, o sea, esperar é unha cousa que dis que é algo como desagradable. Eu creo que no rural ainda hai unha parte como de que esperar, como que se espera con gusto incluso, non? Non sei, eu creo que modifica tamén pois, a nosa maneira de sentir e de sentir, por exemplo, a ansiedade, non? Eu creo que na cidade é moi habitual sentirte ansioso ou, non sei, por todo, polo traballo, polo tal, pero como que tamén por esa dinámica de que vas correndo a todos lados. Bueno, creo que hai moito que aprender aí do rural e que incluir nas cidades, como deses lugares tranquilos realmente. Sí, que xenen tamén comunidade, porque estaba vendo outro día tamén un vídeo de unha persoa nas redes que dicía pues, precisamente isto, que xa non falamos coa xente, que ela dicía, se é unha persona maior non pasa nada, pero se é alguén da túa quinta é como que estás ligando. Se lle falas. Fíxome gracia porque, o sea, é verdade. Xa. Outro día estaba esperando o bus en Sada, que a ver, unha cidade moi pequena, poderíamos decir que é unha aldea prácticamente, que non se me fade a xente de Sada. Pero estaba esperando ali o bus, estaba un señor moi maior, a verdade non sei se estaba esperando o bus, porque, así, creo que estaba esperando outro bus, porque non se subiu ao mesmo. Iniciamos unha conversación sobre a vivenda, tal, ou seja, igual con outra persoa da miña quinta igual non se dá, porque tamén é certo, estás co móvil ou tes como vergoña, non? Con unha persoa maior é máis habitual, sí. É como máis doado, porque ademais tamén eles están como a ver se falan con alguén, sabes? Entón é como máis fácil falar con esta xente. Sí, de feito tamén pasa, o sea, a min pasa no meu edificio, no? Que realmente cando me cruzo con xente maior sempre hai unha conversación, e cando me cruzo con alguén máis novo, pois hai hola e adiós e xa está, no? E no rural tamén pasa isto de que, joder, eu polo menos, bueno, os meus pais, eu criei-me nunha aldea e agora vivo pois nun pobo pequeno, no? Pero incluso hai diferencias aí, o sea, eu vou pola miña aldea e vas paseando e te atopas con alguén e sempre dis hola, sempre saludas, como algo moi habitual do rural. Na cidade sería rarísimo, ¿no? Que fuera como que fueras dicindolle hola a todo o mundo co que te cruzas ou tal, sería unha locura. Canto máis grande a cidade, máis raro, en plan, esta persoa non está ben. Claro. Sí, falas toa. Sí. A que lle di hola? Un pouco, deberá estar como falando por auriculares, ¿no? De repente. Sí, exactamente. Sí. Hai moitas dinámicas super diferentes e tamén eso en xente maior e xente nova, notase moitísima diferencia. Eu creo que hai moito que aprender aí tamén, O sea, que cambiar nese sentido estaría guai como conectarnos un pouco máis coa xente que nos rodea. Crees que si houbera máis lugares de espera nas cidades, por exemplo, habería máis conexións ou que agora, como estamos todos rápido, recollo o neno, non sei que, teño o móvil, tal, crees que non se utilizarían realmente? Bueno, creo que sempre favorecen iso, porque eu creo que incluso cando estás nun lugar así, que favorece como a calma, ata incluso diría que pode apetecerche non estar co móvil, non? O sea, estar máis tranquila. Eu creo que hai unha parte tamén de coller o móvil que a veces é como abstraerte do redor e dicir, estás nunha cidade na que de repente pois están pasando coches todo o rato, a xente está como falando, non sei que,
como que igual te apetece tamén desconectar, se os lugares foran un pouco máis tranquilos, non te apetecería tampouco estar co móvil tan facilmente, o sea, vas, por exemplo, á natureza, Sí, inda que non haya ninguén ou tal, pois igual non te apetece estar co móvil, Sí. entón, eu creo que aínda hai espazo para eses sitios nas cidades, por exemplo, creo que pasa moito cos nenos, no? De os pais, as nais que levan os nenos ao parque e aí interactúan porque, bueno, porque estás nun momento no que igual non te apetece de repente abstraerte, apetece No, estar claro. aí, estar Sí. presente, entón, Sí. eu creo que hai espazo aí, sí. Co tema do móvil, a min pásame, por exemplo, que un pouco o medo a o que che hablen, porque algunhas veces pois non tes... Que logo se che falan, pois te contenta. Se ven de bo rollo, claro. Sí. Pero sí que un pouco o que dicías de abstraerse, o medo de aburrirse ou que sexa, é como collo móvil, porque ao final creo que estás un pouco segura. É como collo móvil e estou segura. Xa. Sabes? Non me va a falar ninguén e ademais non me vou aburrir, Xa. é un pouco como, ou sexa, creo que eu o fago 100%, Sí. e creo que un pouco o facemos todos. Sí. Sí, é un pouco eso, en plan, como o móvil é a miña seguridade. Se vou, por exemplo, con outra persona a pasear polo rural, por unha aldea ou onde sexa que non sexa a cidade, non levo o móvil, Xa. por exemplo. Que, bueno, está mal, alguén ten que levalo por se acaso pasa calquera cousa. Claro. Pero como que gústame deixar o móvil na casa. Sí. En a cidade, sobre todo, bueno, evidentemente se eu soa, pois sempre por se pasa calquer cousa, Claro. sempre tes o móvil enriba para eso, para a seguridade. Sí, un pouco tamén eu creo que iso de que é un pouco o teu lugar de tranquilidade, aínda Sí. que non sea tranquilidade, porque moitas veces pois entras nas redes e non é Justamente. tranquilidade, pero sí como que necesitas abstraerte de repente de todo o que está pasando e colles o móvil por iso. Que é iso, eu creo que se foran lugares máis amizables ou Sí. máis verdes moitas veces, non? Escoitar a esos pasariños de repente Sí. na cidade sería maravilloso. Sí. Igual aí apeteceríache como non estar con el, pero sí, como que a cidade nos invita a desconectar de repente, non? E desconectar para non se coller o móvil. Sí, efectivamente, desconectar do caos, en máis caos moitas veces. Sí, a verdad que sí. Un pouco a pescadilla que se morde. Sí. Sí. Como crees, así como un pouco para rematar, non sei se... Como ves unha cidade do futuro, pero ben? Refírome, as cidades do futuro poden ser en negativo, pero se pensáramos nunha cidade como ideal, tendo en conta que, a ver, a cidade sempre vai ir máis rápido e tal, pero que tipo de cidade sería a que nos viría mellor en xeral, sobre todo para o tema de salud mental? Xa. Pois mira, o sea, a min hai unha parte como da reflexión urbanística que me gusta bastante, que é tamén, sobre todo en Galicia, pensar que, porque hai moita esta teoría, no, de que pois para dentro de X anos vamos a vivir o 80% da población mundial en cidades ou en megacidades. A min iso asústame mogollón. Porque, sobre todo en Galicia, porque temos un territorio increíble, que é verdad, o sea, super disperso, moi complicado de Sí. conectar, o sea, ten as súas problemáticas moi grandes, pero hai unha parte aí super interesante de manter esa tranquilidade e esa comunidade e esa vida como pausada que ten o rural, sin tantos estímulos. Entón, eu creo que unha cidade ideal no futuro sería unha cidade que non fora, non sei, na que non tivera que estar todo centralizado aí, é dicir, pensar en que pode haber servizos que non estean nas cidades e que non pasa nada, o sea, que realmente non temos que ir todos ás cidades para conseguir certas cousas, que estaría guai Sí. que puidéramos, dende a nosa vila pequena, facer a nosa vida de maneira casi independente das cidades. Sí. Eu sei que iso ten os seus debates tamén en urbanísticamente, Bueno, pero- porque ao final, claro, repartir servizos tampouco é ideal, económicamente obviamente pois repartilo todo e duplicar moitas cousas, Sí. pero como que tamén entender que non temos que telo todo, é dicir, non fai falta, o noso ocio non ten que ser de repente mega complexo e temos que ir á bolera, pero tamén ao cine, Sí. pero tamén, como que non fai Sí. falta facelo todo, o sea, hai cousas que podemos facer dende o rural, que poden ser moito máis tranquilas, baixar a tomar un café cos colegas Sí. ou baixar a dar un paseo, e ese pode ser o noso ocio. Sí. E iso non fai falta consumilo todo, pero eu creo que tamén estamos nun mundo no que como é todo tan global e vemos todo o que podemos facer, no? E todo, de repente querémolo todo. Sí, moitas actividades. Sí, estaría guai como pensar en que non fai falta telo todo ao lado da casa, que Total. con unha vida moito máis sinxela podemos ser moito máis felices. Xa. Eu o único problema que lle vexo a vivir nun pobo ou nunha aldea
eu vivín durante meses en Cedeira, en Ujú. inverno, e non Xa, coñecín a ninguén da miña idade xa. co que, sabes, ese é o problema que lle vexo, que sí que creo que si que isto eu creo que algún grupo de amigos o fixo en algún punto de España, non sei se en Galicia, pero en plan que se van un grupo de amigos e din vamos vivir nunha aldea e Ujú, vivimos todos, creo que eso sería o ideal, porque creas aí unha comunidade donde tes todo, tes ujú. as túas persoas, realmente podes ir perfectamente á cidade se hai un concerto, tal, ou sexa, ao final non necesitas vivir. Eu agora mesmo non vivo na Coruña cidade Ujú. e, ou sexa, se veño o fin de semana, genial, porque fago cousas cos meus amigos que están aquí, Claro, pero realmente quitando, pois agora que verán e veñen os concertos e tal, quitando eso, eu non o estou botas de ben. menos, non? Xa. Claro, eu son moi urbanita. Eu a verdade é que pasei como, bueno, pasei aquí en Coruña 10 anos da miña vida e Okay. encantábame. Sí. É verdade que agora volvín ao meu pobo, o sea, onde teño os meus colegas e demais, Mm. e síntome super afortunada xusto por eso, porque realmente pois coincidiu que de repente todos os meus colegas que vivían fora, pois Mm. todos volveron e todos estamos Claro. alí. E síntome realmente como moi afortunada porque creo que é unha vida que non moita xente se pode permitir, porque é verdade que pois eres dunha vila máis do interior, seguramente Mm. moito máis desconectada, porque eu ao final vivo cerca dunha gran cidade para traballar, para Sí. tal, pois é todo máis sinxelo. Mm. E entendo que non todo o mundo se pode permitir iso, pero eu que teño a sorte de ser dunha vila de costa, que ao final, bueno, está todo mellor Bueno, conectado e demais, si, eso, como que digo, joder, non necesito nada máis, necesito, pois eso, baixar a tomar un café cos meus amigos, sí, a dar un paseo, traballar porque é o que necesito, non, para sí, manterme, tal cual. xa está, vivir unha vida tranquila, e creo que é maravilloso, o sea, oxalá todo o mundo puidera disfrutar de eso en algún momento da súa vida. Sí, é verdade. Sí, polo menos probalo, Sí. porque é verdade que a única cousa que vexo, aparte dos servizos, que eso, Mm. se tes coche, pois mira, colles o coche, o que hai, sobre todo en Galicia Ujú. está todo bastante mal conectado. Sí, Pero bueno, se tes o coche, ok, non tes tanto problema, pero o tema de estar un pouco solitaria claro. aí no Se medio chegas sola de repente a un tal, sí, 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 sí é que é verdad. máis difícil. Sí, é máis difícil, sí. E xente maior que, bueno, genial e tal, pero claro, non tes os teus colegas tal. Claro, diría que sí que é máis difícil como atopar eses puntos de reunión, pero tamén diría que nos pobos é máis habitual, o sea, diría que os grupos de amigos suelen ser como máis abertos en canto a acoller xente, porque ao Sí, final, diría que sí, o sea, nas cidades ao final é iso, vamos tan rápido, tan tal, que igual non chegas a vincular tan facilmente claro. porque estás como con xente distinta todo o rato, tal. Eu diría que nas vilas pequenas é máis habitual que os grupos sexan máis abertos, é dicir, pues, Mm, conectar, non, máis profundamente incluso con sí, xente, diría que máis doado, máis difícil de atopar, pero unha vez sí, atopas é máis claro, fácil de crear relacións realmente vinculantes e sí. importantes. Claro, o tema é atopalo. Claro, Eso é sí, o tema. sí. Pero aquí é verdade que e seguro que isto se pode facer en aldeas e povos onde haxa máis persoas, pois xóvenes, pois Ujú, evidentemente pois será máis fácil como por redes ou por donde sexa, crear unha comunidade, ujú. e que estou vendo tamén moito en Coruña e en todas partes que a xente está como querendo volver ao tema físico, a coñecer xente Ujú, sen o tema do móvil. claro. Eso, comunidades ou clubes de lectura que están por todas partes agora, talleres de todos, talleres funcionan super ben. Entón creo que sí, creo que eso realmente é un problema que creo que estamos intentando solucionar porque hai ferramentas para intentar como coñecer xente por outros lados, pero o tema de coñecer xente e non estar solos e solas no mundo, Claro, sí, sí, sí. pero creo que isto se podería, sí, seguramente se podería facer tamén nos pobos. Claro, sí, de feito, eu creo que hai iniciativas tamén moi chulas no meu polo menos que hai xente nova que está abrindo agora Mm. negocios, no? E ao Que final guai. como non é nas cidades é máis habitual pois que abran cousas novas, que Mm, cerren, que tal, é como mm, máis dinámico todo, entón sí. igual non se lle dá tanta importancia, pero a min pareceme guai porque cando abro un local en Bueu, por exemplo, que é a miña vila, no? Abre un sitio novo, pois de certo tipo, é como que de repente todo o mundo está ali, Claro. porque joder, que guai que fagan isto aquí, Mm, vamos a apoiar isto, tal, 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 entón é como que que todo o guai. mundo se une para Mm, apoiar iso.
e iso tamén fai que se vincule moito máis, e de repente si fai un taller, si fai non sei que, é como que máis habitual que a xente vaia, porque ao final o sintes como, casi como propio, ¿no? Como de, Sí. joder, vou apoiar a esta persona que a coñezo, que é majísima, que Sí, tal. veciño, veciña. Sí, sí. Entón creo que, bueno, que guai. esas iniciativas, cando salen nos povos, dan como mogollón de vida Qué guai. e conectan moitísimo. Pues idea de negocio para que nos vayamos todos a un pobo, ¿sabes? Eu creo que hai moitos Só povos encantados de recibir a xente, Sí, sí, por suposto. O tema é que decidamos ir eso, en plan, ao final, decirlle aos teus amigos, bueno, a que pobo vamos? Xuntarse todos, sí, Xuntarse sí. todos, Sería porque ideal. así vas en familia ao Sí. final. Bueno, pues, moitísimas grazas, Ana, por esta A ti. conversa. A verdade é que é super interesante, sobre todo, a ver, o tema da decoración, é verdade que pois é algo que máis do día a día, pero o tema de urbanismo que o tocamos así un pouquiño, creo que é moi importante porque é verdade que a veces non pensamos en como están feitas as cidades, por exemplo, nas que vivimos, e falando de consumo e da rapidez de todo, creo que tamén é pois importante saber que todo onde vivimos, o entorno, tamén nos afecta en este tema de consumo e todo eso, e, por suposto, na saúde mental. Sí, sin duda. Así que, moitísimas gracias por vir. A ti, por recibirme. Moitas gracias, de verdad. Estou moi contenta con Que esta guai. conversa. Eu tamén, a verdad. Moitas gracias. Encantoume.